Como en Corcubión, penso que se vive en moi poucos lugares. Eu estou moi contento aquí, é un lugar onde hai unha gran calidade de vida, donde o aspecto social é básico, todo, non sei, eu doulle moita importancia a sair da casa e falar coa xente, con ter amigas e amigos por todos os lados, non ter a necesidade de chamar por teléfono a alguén para quedar, porque sabes que o vas a topar en calquera lugar, na que hai unha armonía de comunidade, na que se poden facer cousas a nivel social, comunitario, cultural, na que hai unha rica gastronomía, unha paisaxe excelente, é dicir, todo o que vexo son vantaxes para vivir aquí, a verdade. Para min de bo teno todo, claro, porque eu vivo aquí e eu elixín vivir aquí. Eu entendo que para moitísima xente vivir en Corcubión en inverno é un horror, así de claro, porque Corcubión é moi aburrido, porque chove moito, porque parece que o inverno non se vai acabar nunca, pero claro, para min ten o seu encanto, vívese moi tranquilo. Vivir no concello de Corcubión ten cousas moi boas. Primeiro, que é unha vila pequena e te relacionas con todo o mundo e tes todo pois cerca. Todo o que hai nas zonas estas, claro, non podes intentar ir ao teatro pois todos os fins de semana, nin podes ir a determinados eventos que aquí non existen, non? Pero para unha persona como eu che dá a tranquilidade suficiente para vivir en contacto ca natureza e estar totalmente relaxado. Perxuicios, que estamos moi lonxe de todo, o tempo tampouco non acompaña moitas veces, e, bueno, sobre todo eso, que estamos moi lonxe, estamos moi desatendidos do que é do resto do Estado. É certo que hai vilas que non foron coidadas co esmero que tiña que ser feito a nivel arquitectónico, a nivel, digamos, de construcción humana, pero o que é a paisaxe natural da Costa da Morte é moi viva, moi forte, ten unha potencia enorme. O Monte do Pindo, que non queda admirado e sobrecollido ao chegar ali, é que lle falta moita sensibilidade. A Praia do Rostro en Fisterra é exactamente igual. É dicir, a paisaxe da Costa da Morte, como te decía antes, é un territorio identitario que ten unha enerxía telúrica pois fora do normal, toda a paisaxe da Costa da Morte. E en concreto, a nivel xa vilego, a vila de Corcubión é moi bonita porque mantén todavía as características arquitectónicas, as casas ben fermosas, nas que se pode, as rúas tamén nas que se pode pasear con tranquilidade, e unha vila moi bonita para vivir. Eu considero que a xente de Corcubión é unha xente moi unida, é moi, non cerrada, sino ao contrario, moi aberta ca xente que ven nova, se sente moi acollida, e todo eso sí. Eso sinto que sí. Casi todos os concellos da Costa da Morte están perdendo población, excepto o Cee, puntualmente e tal, pero sí, se está perdendo población, porque aquí a verdade é que o desenvolvemento económico é bastante precario. A clave está no colexio. No colexio, home, hubo un repunte alto de alumnos porque un colexio cerca que hai de Sardiñeiro, fui xuntando aulas, entonces viñeron moitos nenos de Sardiñeiro para o colexio de Corcubión, pero en realidade de nenos de Corcubión hai poucos, notase que hai menos nenos. Que cando eu iba ao colexio, por exemplo, que foi un colexio de Corcubión, eu na miña clase éramos 25, ahora no colexio de Corcubión non hai ninguna clase de 25, o máximo é o mellor 16, 17, pero eso xa é moito, porque hai clases de 6. De feito, eu cando me marchei para Santiago e Paleón, realmente sentí unha tristura moi grande. Ora, os rapaces ao contrario, están deseando marchar. Eu teño unha filla que con 14 anos xa me está pedindo que quere viaxar por aí, e marchar, e pasar un mes en non sei onde, e tal, e tumba. E a verdade que eso, home, é un despego, non? Non sei se é un desarraigo da mentalidade familiar que tiñamos antes, pero é unha realidade que se está vivindo.